Maite Dimitri. Oh, sí, sinto, creín que era. Sei moi ben quen crías que era. Quen esti exactamente? Agardaba que vostede mo dixera. Querida, son bella. Estou farta de ser enganada e traizoada. Eu non a quero enganar. E supoño que tampouco. Se interesa o viñeiro, certo? Só quero saber quen son. Se é certo ou non que pertenzo a unha familia. A súa familia. És moi boa actriz. A mellor ata agora, pero... xa me fartei. Hortela? Un aceite para as mans. Sí. Eu botei un frasco por fora. A alfombra se enchoupou. Eu leo xa para sempre a Hortela. Como a vostede. Adoitaba deitarme sobre a alfombra e como botaba de menos cando marchaba. Cando viña aquí, a París. Que é iso? Isto? Pois sempre o tiven, teño dende antes de que poida lembrar. Podo? Era o noso segredo. Da miña Anastasia e meu. A caixa de música. Axudábame a dormir cando vostede estaba en París. É o noso segredo. Ti virás xunto a mí cando chegue decembro. Ah, Anastasia! A miña Anastasia!